A comarca do Barbanza volve a ser escenario estes días dun exercicio militar no que participan máis de 3.000 efectivos do exército, a maior parte deles pertencentes ao exército do aire. Son parte da denominada Operación Iguelai, Ollo de Águia, que se prolongará ata o venres. O groso do simulacro concéntrase no aeródromo militar de Santiago. Recrearase unha batalla de 3 días con participación de cazas, fragatas e artillería antiaérea. Trátase en definitiva dun exercicio militar que serve de adestramento para coordinar a integración dos medios militares aéreos, marítimos e terrestres. Ademais de varios cazas, tamén participará no simulacro a fragata Álvaro de Bazán e a unidade Hércules do Exército de Terra, que despregará na zona do Barbanza os dispositivos de misiles antiaéreos, polo que se estes días soen algún que outro avión de combate ou artillería antiaérea, non se asusten, aínda non entramos en guerra.